Hola, mira, aí vos vai un pequeno tutorial de como tendes que facer para publicar as actividades ou noticias que queirades pôr aquí no apartado do alumnado. Ben, o primeiro que tendes que facer é, aquí, unha vez que estades dentro de, como administradores, ir a crear contido. En crear contido, vamos a engadir o que é unha páxina. Vale, dades a páxina, ponderlle o título, o título da noticia que queirades, eu voulle por proba de noticia. Aquí, neste cuadro, é onde escribides o texto que queirades engadir, como si queredes engadirlle ligazóns, todo o que queirades engadir. Podedelo traer copiado tamén de traedelo copiado de Word ou pegades aquí. Non vos lo aconsello, mellor si facedes eso, pegalo con este icono, porque así limpiadesde todo o código que trae de Word. E unha vez que tendes a noticia feita, con imaxes, con enlaces, co que lle queirades engadir, con vídeos, para publicala no apartado alumnado, tendes que vir aquí arriba, donde pon alumnado, e aquí escolledes, pois, si é po grupo A, grupo A, si é po grupo B, pois, grupo B, si é po cualquera dos outros que vos creí. Imaginaos que para o POA. Vale, ponemos aquí texto de prueba. E una vez que tenga rematado, dades a guardar. E si ides aquí a comprobar si está feito, como veredes, vimos aquí a grupo A. E en grupo A pues está a prueba de noticia que acabamos de hacer. Espero que vos sirva de ayuda.